comitiva formada polos novos suíces e suízas honorarios, os homes de acordo de Santiago, Rubiás e Meaus, membros do patronato da asociación e diversas autoridades, abriu, como é tradición cada ano, o acto de nomeamento cunha homenaxe diante da estatua do derradeiro suíz do Couto Misto, don Delfín Modesto Brandón, onde se depositou un ramo de flores en lembranza do seu legado. Xa no interior da igrexa, dona Carmen Pérez Vaquero, secretaria da asociación, deu comezo ao acto institucional. Porque a recuperación histórica dun pasado singular é algo que non se debe esquecer, xa que sen memoria e sen conciencia do que fomos e do que somos, desaparece o vínculo co territorio e coa xente. O Couto Misto é moito máis ca unha curiosidade histórica, é un exemplo de respecto pola diversidade e a integración entre culturas. No Couto Misto, os homes de acordo gardaban as normas e as chaves do arcón onde se preservaba o que hoxe queremos chamar a memoria colectiva. Hoxe son eles os encargados de sacar a arca da memoria de San Cristía para que presida este acto e abrirán con cada súa chave as pechaduras da historia. Por favor. Ben, neste espazo onde o pasado e o presente se dan a man, queremos recoñecer o valor das persoas que traballaron por estas realidades, as que traballan a cotío no presente e aquelas que se incorporan para traballar no futuro próximo. Por este motivo é momento de lembrar e agradecer con fondura a quen durante décadas foi motor e inspiración deste proxecto de recuperación e posta en valor do Couto Misto. Estou falando de Luís Manuel García Mañá, que aquí está connosco, un home incansable e profundamente coñecedor da historia que nos une a través destas terras de fronteira. Foi el que, con paixón e rigor ao longo dos anos, soubo espertar conciencias e sementar con intelixencia e xenerosidade o camiño que hoxe todos seguimos a andar. Grazas ao seu labor, o Couto Misto é hoxe un símbolo de identidade, convivencia e liberdade. Por iso, e por moito máis que non caben nestas palabras que estou a dicir, queremos nomealo presidente honorífico da nosa asociación, recoñecendo así a súa trayectoria exemplar. Pido un forte e emocionado aplauso para Luís. Cheo de gratitude e respecto. Nos emocionamos todos. Pepe vai a entregarlle un diploma. Xosé González Martínez é un argallante de iniciativas culturais, un soñador incansable e firme defensor da lingua galega en todos os ámbitos da vida. E hoxe asume a presidencia. El ten a palabra. Non teño maior mérito, xa digo, que o da miña antigüidade aquí na asociación. Luís é, sen dúbida, o artífice do renacemento da historia do Couto Misto. Sen as súas investigacións, este feito histórico de que nestas terras houbese noutrora un microestado, posiblemente a desmemoria tería convertido a historia en lenda. E xa saben vostedes que cando a historia perde a súa propia entidade, aparece a lenda que ten moitas interpretacións. A historia ten unha interpretación nada máis. A lenda admite moitas. Xa se sabe que cando os perfis das realidades se desdebuxan, como digo, a brétema cubre ese espazo onde o imaginario popular cubre con relatos máis ou menos inverosímiles. As terras da Baixa Limia, a quen e alén da Ralla, e as do Barroso, alén dela, poden hoxe presumir de teren un epicentro sobranceiro, un territorio histórico para o que pediremos o seu recoñecemento e todas as bondades que levan a implícito a Deputación Provincial de Ourense, a quen
visitamos na sede da presidencia non hai moito para pedirlles que aprobasen nun pleno da Deputación o pedimento para este territorio de sitio histórico. Sitio histórico que é unha referencia que a Lei do Patrimonio Cultural de Galicia recoñece aqueles territorios que reúnen determinadas características. Obviamente este é o exemplo. Reúne todas as características, territorio, historia, institucións, cultura, tradicións. Este foi sempre o desexo desde que fundamos a Asociación de Amigos do Couto Misto. Durante 30 anos fixemos un labor trascendental que rebordou as nosas previsións. Grazas ás redes sociais que actúan na globalidade mundial, comprobamos como unha noticia que acontece nun lugar está ao dispor da humanidade de contado inmediatamente. Medio mundo sabe, polo tanto, da existencia do Couto Misto. A maiores promovimos o interese por esta historia e terras. Moitos creadores literarios, investigadores, historiadores, cineastas e mesmo músicos inspiráronse aquí para dar vida ás súas propias obras. Coas súas creacións, o Couto Misto permanecerá vivo na memoria de moitas xentes. Vela aí o éxito daquela operación que deseñamos na Catedral de Randín cando o párroco era Ramón, por certo, gran colaborador de IREA. Ramón, a quen quero lembrar emocionadamente aquí, foi un crego que supo inculturizar a fe nas coordenadas culturais destes povos. Pero o personaxe central da recuperación da identidade perdida, como xa queda dito, e o diremos 100 veces, pídolles que me salven de calquera reproche, e, si reincido moito, foi Luís Manuel García Mañá. Para el, todas as honras e recoñecementos, porque a súa contribución á reconstrucción desta parte da historia de Galicia non ten en Galicia parangón. Temos o privilexio de contar cunha das voces máis sentidas e recoñecidas da música galega e portuguesa. Ela é María do Ceo, un artista que leva décadas emocionando co seu canto feito con fonda raíz galega e alma universal. O seu carón acompañándoa sempre dos músicos excepcionais, José e Álex Salgado. Xuntos forman un trío que trascende fronteiras e nos convida a soñar a través da música. Están as nubes chorando por un amor que morreu. Están as rúas molladas de tanto como choveu. Están as nubes chorando por un amor que morreu. Están as rúas molladas de tanto como choveu. Leliña, porque eu morro, quero mirarme nas meniñas dos teus ollos. Non me deixes e ten compasión de mí. Sem ti non podo, sem ti non podo vivir.
túas palabras, dame celme do teu corazón, dame lume cas túas miradas, dame vida co teu doce amor, dame alento cas túas palabras, dame celme do teu corazón, dame lume cas túas miradas, dame vida co teu doce amor, dame lume cas túas miradas, dame vida co teu doce amor. Leliña, por quen eu morro, quero mirarme nas meriñas dos teus ollos, non me deixes e ten compasión de mí, sen ti non podo, sen ti non podo vivir. Sem ti non podo, sen ti non podo vivir. Quero dar a benvida ás novas mulleres que este ano se suman a este pequeno pero valente colectivo comprometido coa recuperación da historia común entre dous países. A súa incorporación representa moito máis ca unha suma de nomes. Se o ano pasado foi Tamara, este ano son Inés, Manuela e Carme. Para min, que durante moitos anos fun a única muller nesta asociación, que a partir de agora penso que debe chamarse de Amigas e Amigos do Couto Misto, por dereito propio, é unha verdadeira honra recibir a compañeiras moito máis novas, mulleres decididas que asumen os retos dun espazo que precisa da súa voz. Mulleres que chegan de ámbitos distintos, con forza renovada e coa convicción de que sen raíces non somos nada. Elas saben que o compromiso social é imprescindible para tecer rede, construir comunidade e manter viva a memoria colectiva, a memoria do noso pobo. Para todas elas, as que falan e as que escoitan, as que soben hoxe o escenario e as que non están aquí pero chegarán, pídovos un merecido aplauso. Pois a partir de agora cedolle a palabra a Manuela Valencia Veloso, que está aquí, por favor, Manuela, veciña de Calvos de Randín, médica do Centro de Saúde de A Carballeira de Ourense, unha muller que sabe escoitar e coidar, que entende a saúde non só como ausencia de enfermidade, senón como un compromiso con benestar e integral das persoas e que utiliza a lingua galega como forma de expresión cos seus pacientes. Será ela a que, a partir de agora, coa súa palabra serena, siga conducindo este acto. Bo día a todas e a todos. Carmen Eiró é veciña de Golpellás, do Concello de Calvos de Randín, e entrou a formar parte da Asociación de Amigos e Amigas do Couto Misto este ano. Fiscal de Medio Ambiente en Ourense, traballa pola protección do territorio e do ben común, sendo ademais unha profesional fondamente comprometida coa defensa da lingua galega no eido xurídico, loitando por facer da nosa lingua unha ferramenta útil e presente no mundo do dereito. Será ela quen dé a lectura á acta de concesión de premios deste ano.
Bos días a todos e a todas. Bueno, a min hoxe compéteme dar lectura á acta da Asamblea Xeral Extraordinaria da Asociación de Amigos do Couto Misto que tivo lugar o día 24 de maio do ano 2025 ás 12:30 no campus de Ourense. Os membros da Asociación de Amigos de Couto Misto presentes neste acta son don Luís Manuel García Mañá, presidente, don Xosé González Martínez, máis coñecido como Pepe de Redondela, vicepresidente, don Cesario González del Oso, home de acordo de Santiago de Rubiás, don Sergio Álvarez Álvarez, home de acordo de Meaus, don Perfecto Rodríguez Jardón, home de acordo de Rubiás. Despois os vogais son don Alberto Cuquejo González, don Xosé Manuel Cid, vogal e director numerario da Academia das Ciencias Sociais do Couto Misto, don José Rodríguez Cruz, don Carlos Varela García, don Xoan Ignacio Fonseca Moretón, dona Inés Vázquez González, dona Manuela Valencia Veloso e actuando como secretaria Carme Pérez Vaquero. A Asociación de Amigos do Couto Misto por unanimidade acordoulle conceder ao nomeamento de xuíces honorarios ás seguintes entidades. En primeiro lugar, o Centro Social Cultural e Deportivo de Vilarello Real, no Concello de Chaves. Esta entidade é unha entidade paisana, veciña, raiana, que é unha entidade sin ánimo de lucro que se creou no ano 1985 e dende aquel momento acotío e dunha maneira persistente e tenaz puxo en valor a identidade común da raia galego-transmontana, tecendo lazos entre ambos pombos, entre Galicia e tras os montes. Ten numerosos proxectos que, bueno, si non nos podemos numerar todos porque, lóxicamente, estaríamos aquí moito máis tempo do necesario, pero entre eles hai que destacar o seu proxecto Turismo Creativo Camiños de Contrabando. Neste proxecto participan persoas e asociacións de un e do outro lado da raya. Teñen como finalidade fundamental este proxecto poñer en valor a vida cotiá dos povos raianos en épocas pasadas. Tamén é de salientar o grupo de cantares de Vilarello da Raia, que funciona dende hai máis de 30 décadas e ten como finalidade fundamental, 30 non, que son moitas, 3, dende hai máis de 3 décadas de actividade e son unha mostra do patrimonio inmaterial e do que é a tradición musical da Raya. Ademais, tamén hai outras accións como a Semana Cultural, Saberes e Sabores, os coloquios sobre temas sociais e comunitarios e múltiples actividades deportivas que espero todas elas tendo en conta e potenciando a identidade e a relación transfronteriza. A segunda entidade que é merecente do nomeamento de xuíz honorario do Couto Misto é a entidade Valdearán. Xa se puxo de manifesto por parte de Pepe, bueno, pois xa se fixo unha breve sinopse de que a entidade do Valdearán. A entidade do Valdearán constituye un exemplo sobranceiro de identidade cultural, histórica e territorial. É un territorio que, como ben dicía Pepe, ten personalidade propia e recoñecida tanto por o goberno catalán como por o Estado español. A súa situación xeográfica está lá moi lonxe, no corazón dos Pirineos. A súa lengua, o aranés, que é unha variedade do occitano, e a súa tradición cultural remítese desde ao século III antes de Cristo, onde xa se empezaba a falar dos seus habitantes, dos arianosis. Ao longo dos séculos foi unha entidade que estuvo baixo a soberanía de distintos territorios, estuvo baixo a soberanía dos romanos, dos franceses e dos españois, pero durante todo ese tempo non perdeu a súa identidade cultural, nin a súa identidade propia, e é especialmente relevante o privilexio do ano 1312 que lle reconoce capacidade de autogoberno e negociación política, valores que, salvando as distancias, comparte co Couto Misto. Aínda que o Couto Misto e a entidade do Valdearán xeográficamente están moi equidistantes, sí que é verdade que comparten valores para ser merecentes deste premio honorífico, como son a identidade propia e a convivencia en liberdade. E a terceira, neste caso, homenaxeada co premio de xuíz honorario do Couto Misto é a Asociación de Mulleres Rurais As Raíñas da Picoña do Concello de Calvos de Randín. Representa un claro exemplo de compromiso, de loita pola igualdade e de respeto polas tradicións. Susténtase en valores de colaboración veciñal e de cooperación. A través de actividades lúdicas, culturais e sociais, o que trata de facer é de manter as tradicións rurais, sobre todo, digamos, valorizar o papel da muller no rural e defender a identidade propia do territorio no que se asentan, nomeadamente o Couto Misto.
Tamara González fixo a louba da Asociación de Mulleres Rurais Raíñas da Picoña, poñendo en valor o papel das mulleres no rural e destacando a importancia de crear espazos de encontro, saúde e compromiso colectivo. Son muller do rural e tamén socia desta asociación que hoxe recibe unha merecida homenaxe. É para min unha honra celebrar o recoñecemento que hoxe recibe a Asociación de Mulleres Rurais de Calvos de Randín, Raíñas da Picoña, neste solemne acto. Un nome simbólico e poderoso, inspirado no Castelo da Picoña, convencemento de que todo castelo ten a súa raíña, e esas somos nós. Unha elección que non só honra a historia do territorio, senón que tamén reivindica a dignidade, a forza e o lugar central das mulleres no noso rural. Esta asociación é un exemplo destacado de compromiso coa dinamización do rural, coa recuperación das tradicións locais e coa promoción da igualdade. Os seus obxectivos aséntanse no respeto á comunidade e na cooperación veciñal, a través de iniciativas culturais, sociais, educativas que teñen contribuído activamente á cohesión social, á valorización do papel das mulleres no rural e á transmisión dos valores identitarios do territorio que habitan. As Raíñas da Picoña levan 2 anos sementando unión, tecendo redes de sororidade e dignificando o papel das mulleres no rural galego. Fan isto a través dun amplo abanico de actividades que amosan o seu compromiso co benestar, igualdade e inclusión. Actividades deportivas, obradoiros de saúde, fisioterapia, formacións, charlas, encontros de convivencia. Quero destacar algún deles como o Obradoiro de Saúde, dirixido ás mulleres da asociación, nos que contan coa colaboración de 2 persoas moi queridas no Concello, os médicos Diego e Olalla. Eles non só comparten o seu saber médico, senón que tamén a súa humanidade, proximidade e compromiso. Son colaboradores habituais tanto na asociación como no espírito do Couto Misto. Xunto ás mulleres crean espacios seguros de encontro, cuidado e aprendizaxe. Gracias a estes obradoiros e outros moitos máis, moitas mulleres poden sair da rutina, compartir tempo de calidade, falar, rir, aprender e, sobre todo, sentirse acompañadas. Son actividades que curan por dentro e por fora, que fortalecen a comunidade e que dan forza. Mais esta loba non estaría completa sen lembrar a herdanza das nosas devanceiras, todas aquelas mulleres galegas do rural que, sin micrófono nin recoñecementos, traballaron a terra cas mans duras, os corazóns firmes, criaron fillos e fillas con valores, mantiveron vivas as tradicións, gardaron a lingua e fixeron un país desde o silencio e o esforzo cotián. Elas foron médicas sen título, mestras sen escola, líderes comunitarias sen nomeamento, mulleres que, maila invisibilidade social, souberon construir redes de apoio, tecer afectos, resistir na adversidade e defender a dignidade das nosas familias e as súas aldeas. O seu legado vivo latexa hoxe nas accións destas novas xeracións de mulleres valentes, que recollen o seu facho con dignidade, orgullo e conciencia colectiva. Fixo entrega dos atributos do nomeamento ao alcalde de Calvos de Randín, don Aquilino Valencia, recollendos a presidenta da asociación, dona Cristina Salgado Estevez. É para esta asociación unha honra inmensa recoller este título como xuizas honorarias do Couto Misto, neste lugar onde a historia deixou pegadas de liberdade, de pactos, de axuda, de refuxio. Este nomeamento foi para nós unha grata sorpresa, que non esperábamos, xa que a nosa labor neste territorio aínda é moi pequena, porque somos unha asociación de recente creación que nace no verán de 2023. Todo nace nunha viaxe a Vilanova de Cerveira, vila do noso país veciño, cando Eli, peza clave desta asociación, e máis eu fomos ao mercado que se celebra todos os sábados nesa vila. Camiñando por aquelas rúas, vimos como un grupo de mulleres que estaban de excursión nese lugar. Observamos como disfrutaban entre elas, compartindo risas, conversas, opinións, e de aí surxiu a idea de facer algo similar coas mulleres deste concello. Pouco a pouco foron brotando moitas máis ideas e así naceu esta asociación. E aquí estamos, 2 anos despois, con un total de 96 socias, con unha gran riqueza de idades, pois van desde os 22 anos ata os 85, o que nos surte dun gran intercambio de ideas, vivencias, valores, experiencias, tradicións, que podemos compartir. É isto un dos maiores recursos que enriquece a este grupo de mulleres. Unha das experiencias máis bonitas e gratificante para nós é ver como algunhas das mulleres que, a pesar de ser do mesmo concello, non se coñecían ou non se vían desde que remataron a escola. Outras moitas estableceron relacións de amizade, de apoio, de cooperación, relacións que non serían posibles en esta asociación. É unha verdadeira satisfacción e un alicerce
para seguir construindo novos obxectivos e mellorar así cada día. Entre as actividades que organizamos podemos mencionar cursos, charlas, talleres de saúde, de novas tecnoloxías, de igualdade, de búsqueda de oportunidades no medio rural, actividades deportivas, actividades de ocio, excursións, ceas, obradoiros de risoterapia, de empoderamento da muller e moito máis. A nosa vocación feminista, unha vocación transversal para esta asociación baseada na igualdade e no respeto, que inunda todas as nosas actividades, o que fai que consigamos un catálogo amplio e variado que nos permite a construción dunha rede de mulleres que se prestan apoio no rural e así aumentan a nosa autoestima. Eliminan desigualdades e posibles violencias que se podan sufrir nos diferentes ámbitos. E volvendo ao que nos atalla este día, onde o Couto Mixto, modelo de liberdade, de convivencia entre fronteiras, de pactos, queremos que siga sendo como é agora un lugar de igualdade, onde as mulleres podamos ocupar cargos como este. Tan só queremos para nós o que é xusto, os lugares que nos corresponden en todos os espazos para poder así garantir un futuro igualitario para os nosos fillos e fillas. E para rematar este recoñecemento que hoxe se nos otorga, queremos que sexa especial para as mulleres que formaron parte do Couto Mixto ao longo dos séculos, que traballaron arreo como sustentadoras das súas casas, como nais, como esposas, como cuidadoras dos seus familiares e seguramente dos refuxiados que petaban na porta destas terras, e que nunca se lle deu a importancia e recoñecemento que en realidade tiveron. Para todas as que nos precederon e as que somos agora, para as que nos trouxeron ata aquí coa súa loita, das que somos herdeiras, para as que formamos parte desta asociación, pero en especial este nomeamento vamos a dedicalo a dúas das nosas socias, Sara e Chelito, que xunto con Cesario consideramos que son a alma do Couto Mixto. Por as súas labores, a dedicación e afán, grazas. Grazas polo traballo que facedes. Grazas polo traballo que facedes. E grazas tamén a todos os que organizades este acto e aos veciños e veciñas dos tres povos, de Meaus, Santiago, Rubiás, que facedes que a historia do Couto Mixto siga en pé. Despedímonos xa quedando infinitamente agradecidas e seguiremos loitando para que o rural nunca morra. Inés Vázquez fixo a louba da entidade Baldarán, representada polo conseller de Turismo don José Canut, que fixo entrega de variada documentación institucional para ser gardada no Arcón da Memoria, sinalando que este acto debe ser o comezo dun novo espazo de encontro entre dúas realidades irmás. O Val d'Arán é un pequeno territorio de aproximadamente 633 km². Pertence á provincia de Lleide, en Cataluña. Conta cunha lingua propia, o aranés, cooficial co catalán e co castelán dende 1995. Dende o ano 2015, grazas ao seu esforzo colectivo e a súa perseveranza, recuperaron o seu goberno autonómico e restituíron os privilexios que lles foron otorgados por Xoán II no século XIV. Un paso decisivo para preservar o seu legado cultural e lingüístico. A súa historia remítenos a nosa. É un espello onde mirarnos, un exemplo inspirador no noso camiño. Dado estas similitudes e vínculos comuns, agardamos que a Academia do Couto Mixto, Xosé Manuel témolo por aí, que estableceu relacións co Val d'Arán, profundice nestas relacións e sigamos mantendo este vínculo vivo. Agora vou intentar facelo en catalán. Perdoade se non sai de todo ben, eu creo que a intención é o que conta. Això per tu, va per tu. I doncs, benvingut, Josep Canut. És per a nosaltres un plaer tenir-te aquí. Mercès per el teu treball i per la teva contribució en tot el procés de preservació cultural, històrica i d'autonomia del Val d'Arán. Tant tu com el teu poble sou grans referents a seguir, un exemple de treball en equip i de constància. Tant tu com el teu poble sou grans referents... Són pobles amb cultures properes, però alhora ben diferents. I compartir coneixements entre nosaltres és un valor que s'enriqueix i ens fa créixer cada dia. I com diem al Val d'Arán,
mai deixar de treballar en equip per aconseguir els objectius i mai perdre de vista que de mica en mica s'omple. Molt bé. I això està fet com molt d'afecte per tu, Josep, i per al teu poble. Espero te hagi agradat i mercè, Josep, moitas grazas a todas e todos. É un placer estar hoxe con vos. Estou super orgullosos de cada un de vos. Entregou a chave o diploma acreditativo do nomeamento o secretario xeral da Lingua, don Valentín García Gómez, e a insignia das 3 chaves o home de acordo de Meaus, don Sergio Álvarez Álvarez. Señoras y señores, autoridades presentes, miembros del patronato de la Asociación de Amigos de Couto Mixto. Queridos amigos, en nombre del Gobierno del Consello General de Arán, es para nosotros un orgullo y sincera gratitud este reconocimiento que destaca nuestra trayectoria histórica, cultural e institucional de nuestro territorio, la Val d'Arán, como un lugar singular. El nombramiento de xuíces honorarios do Couto Mixto al Consello General de Arán supone no solo un honor, sino también una responsabilidad, una invitación a seguir cuidando lo que nos hace únicos, nuestra historia, nuestras tradiciones, nuestra diversidad natural, nuestra identidad, con un autogobierno y una defensa de nuestra lengua, propia al aranés, dentro de Cataluña y el conjunto del Estado español. Pienso que en estos momentos las lenguas son lo más importante que tenemos, conjuntamente con la cultura. Es muy importante no perder las raíces, porque si vamos perdiendo las raíces, perdemos el país. Cada calle, cada paisaje, cada persona que habita este rincón ha contribuido a forjar un carácter propio, distinto, que hoy es motivo de celebración. Lo que somos es fruto del trabajo colectivo, del amor a la tierra y de la perseverancia de las generaciones que han crecido en la Val d'Arán. Este lugar incluso en tiempos difíciles. Este reconocimiento pertenece a todos y a todas, a las mayores que nos transmitieron sabiduría, a las nuevas generaciones que reivindican nuestra identidad día a día y quienes nos visitan y se enamoran de lo que somos. Gracias a quienes han valorado nuestras singularidades como un tesoro, no como una excepción. Gracias por ver en lo local una forma de universidad. Hoy no solo recibimos un premio, hoy reafirmamos nuestros lazos con dos realidades territoriales paralelas. Creo que esto es un buen momento para seguir trabajando juntos, o al menos lo digo de corazón, esto no está en el escrito, ¿no? Que compartan valores, la identidad propia y la convivencia en libertad. Les quiero agradecer una vez más en nombre del Consello General nuestro agradecimiento con admiración y respeto hacia ustedes por estrechar las relaciones. Moitas gracias. Yo prometo que si vuelvo hablaré algo de gallego. ¿Vale? Gracias. Gracias por el recibimiento que he tenido, que verdaderamente yo soy de lágrima fácil y creo que no me costaría mucho llorar, pero de verdaderamente he disfrutado y prometo volver a visitaros cuando pueda venir, lo más urgente posible. Pero sí que os digo que vamos a seguir sumando, vamos a seguir trabajando juntos, que al fin y al cabo la unión hace la fuerza. Y ahí estamos nosotros, que si queréis algún consejo o algún apoyo podemos dar, os seguro que podéis contar conmigo tranquilamente, que ahí estaré dispuesto. Y gracias a Josep por su insistencia. José Rodríguez Cruz é un profundo coñecedor da realidade cultural galega, un estudoso da etnografía e incansable defensor da memoria popular. A través dos seus libros ten contribuído a preservar e divulgar un saber que bebe da tradición oral. A súa obra constitúe unha ponte entre xeracións e un arquivo vivo da historia destas terras. Será el quen faga a louva do Centro Social, Cultural e Desportivo de Vilarello da Raya. Como saben, un dos homenaxeados é o Centro Social, Cultural e Deportivo de Vilarello da Raya. Non? É un lugar pertencente ao Concello de Chaves, está lindeiro co galego Raval, non? Por outra banda, na xana portuguesa, está Cambedo da Raya, non? É un lugar moi coñecido por un caso moi relevante que aconteceu no ano 46, non? Despois hai outros lugares tamén cercanos ao antigo Couto de Revededo, non? Tamén lindeiros con este pobo, non? Como saben, vamos a ver,
ten a súa sede na Rúa dos Arcos. É un lugar que ten moitas dependencias, non? Conta con secretaría, biblioteca, sala de xogos, xa comentaron algo aquí, compañero. Salón nobre, cociña, bar, museo etnográfico e outras instancias. Presida a directiva Liceo Cristiano Martins. Hoxe está con nós Carlos Silva. Non, eu coñezo ese lugar porque dei moito ontrudo, ya recoller testemunhos da tradición oral aí nesa zona e tamén no Cambeda, non? Como repito, aconteceu un caso moi relevante no ano 46, non? E teño xa desde hai moitos anos, suelo pasar por aí, por esa zona. Actualmente vou moito ao Entroido, que é un entroido moi singular, non? Con moitas figuras que recuperaron, o enterro do pai das Talladas, que é o último día eso. Pois, como digo, desde a súa fundación no ano 85 organizan infinidade de actividades, probas deportivas, fútbol, maratón de fútbol sala, atletismo, torneo de fito, excursións, grupos de teatro, de cantares, de danza, presentación de libros, palestres, fan tamén esa moi conocida ruta do contrabando, non? Escenifican o que era esa actividade en tempos, non? Os guardiñas e todo eso, non? Fan un recorrido por esa zona, non? Teñen esa feira, tamén xa se comentou, a feira anual de sabores e saberes rañanos, colaboran no Entrudo, ese que comentei agora. E como digo, en moitas destas actividades adoitan participar veciños de ambos lados da raya. Isto na raya é moi común. Non hai, digamos, a fronteira política pos peles non existe. Hai unha fronteira, pero despois xa como se non existira, non? Teñen unha veciñanda, pois, en todos os sentidos, non? De colaboración e deso. Participan veciños de ambos lados da raya reafirmando a boa relación de veciñanza, non? Ese carácter solidario tan propio das xentes rayanas. Donde quera que vayamos na raya, vamos a encontrar ese carácter solidario sempre. Sempre. Vexanse os casos, como digo, do Cambedo, de Tourén, aquí moi cerca, non? Donde se axudou moito a xente cando foi da Guerra Civil, non? Os fuxidos, non? Chegou a haber máis, creo que máis xente da fora, fuxidos, que os propios veciños, non? Eso xa dice moito desa veciñanza, non? Como digo, neses tempos da represión da posguerra, non? Entregou a chave o diploma acreditativo do nomeamento ao Centro Social, Cultural e Desportivo de Vilarello da Raya o alcalde de Baltar, don José Antonio Feijóo Alonso, sendo recollido polo seu presidente don Carlos Silva en nome de toda a comunidade, entregándolle a insignia das 3 chaves ao home de acordo de Rubiás, don Perfecto Rodríguez Jardón. É com imensa honra e emoção que os representantes do Centro Social, Cultural e Desportivo de Vilarelho da Raia estão presentes neste ato de elevada simbologia, em pleno coração do Couto Misto. Ser distinguido com a mais alta distinção atribuída pela Associação de Amigos e Amigas do Couto Misto é um reconhecimento de elevada estima e consideração. Parabéns à Associação de Amigos e Amigas e à Associação de Vizinhos do Couto Misto por estabelecerem as figuras dos homens de acordo e a do juiz do Couto e a Arca das 3 Chaves. Esta simbologia traduz bem a singularidade deste microestado que era o Couto Misto. Por sua vez, este enclave histórico e cultural, conjuntamente com os povos promíscuos, e digo povos promíscuos, mas nunca gostei desta palavra, pois foi uma criação das sucessivas sessões de preparação do Tratado de Limites. Porque a designação antiga, como sabem, eram os místicos. E os místicos englobavam os 3 povos do Couto Misto e os 3 povos dos povos promíscuos, dos chamados povos promíscuos. Embora com gênese e estrutura diferente, designavam-se por os místicos, compostos por 6 aldeias
sítios nos confins do reino, alheios às autoridades, longe da alçada do Estado. Considerados por Madrid e Lisboa como lugares pouco civilizados, abrigo de desertores e criminosos, paraíso e refúgio de contrabandistas. Estas e outras particularidades destes territórios, como o cultivo do tabaco no Couto Misto, nunca caíram bem a ambas as coroas e a determinadas pessoas e entidades. Aproximava-se o seu fim, iniciado em 14 de abril de 1852, e em 23 de 6 de 1868, neste mesmo local, termina esta espécie de república que manteve, até esta data, um status especial, constituindo de facto uma república independente. Como reparar esta injustiça? Esta injustiça histórica perpetrada pelos dois reinos ibéricos. Já foi proposta no Senado espanhol por Luís García Mana, que muito admiro, e que já esteve presente nos cursos de verão em Vilarejo da Raia, logo em 93, onde é que foi já discutido o tema do Couto Misto. A possibilidade dos habitantes do Couto Misto, como já aqui foi falado, optarem pela dupla nacionalidade, a exemplo de Olivença e Itáliga, privilégio justo e merecido. Mas o Centro Cultural de Vilarejo da Raia propõe que a opção de dupla nacionalidade se estenda à população dos povos promíscuos. E por que não ir mais longe, criar uma zona franca de Tourém até Lema de Arcos, com a largura para ambos os lados da raia a definir, conforme o grau de pobreza e despovoamento, denominada Zona Franca dos Místigos. Será utopia? Permitam-me, e sem desprimor de García Mana e do presidente da Associação do Couto Misto, que distingue uma pessoa que nos acompanhou desde 1993, enquanto foi vice-reitor da Universidade de Vigo, e também, agora, reitor da Universidade de Campos de Ourense. José Manuel Cid gostava de oferecer, portanto, uma medalha do Centro Cultural de Vilarejo da Raia. O presidente do Centro Social de Vilarello entregoulle unha medalla honorífica ao membro da asociación, don Xosé Manuel Cid, como mostra de agradecemento pola súa colaboración e apoio constante en proxectos transfronteirizos. O secretario xeral da Lingua, don Valentín García Gómez, expresou a súa satisfacción pola incorporación de mulleres ao colectivo, destacando que o Couto Misto leva anos recuperando unha memoria colectiva que se completa hoxe cunha mirada plural e integradora. Moi bo día a todos e a todas que estades presentes nesta igrexa que nos convoca anualmente para unha das grandes celebracións máis singulares que temos en Galicia, o Couto Misto, nada menos. En primeiro lugar, saudar a esta magnífica asociación e renovada asociación que ten como mascarón de proa e como líder fundacional espiritual a Luís García Mañá, que hoxe lle rendimos un franco homenaxe, ás amigas e amigos do Couto Misto, unha asociación renovada que nos congrega todos os anos para facer este pequeno milagre que os mistos construíron aquí. E que estamos, pois, por un lado, a asociación, María do Ceo, os galardoados, os alcaldes, alcaldesa, que representamos, por dicirlo de algún xeito, as entidades de Galicia, tamén de Portugal, tamén un saúdo moi efusivo ao Padre Fonte, tamén outro dos piares fundamentais da construción de toda esta zona raiana, e no nome da Xunta de Galicia e do Goberno galego non podo facer outra cousa que expresar unha vez máis a vontade por reforzar esta
esta mensaxe que todos os anos e cada vez durante máis tempo se lanza dentro do Couto Misto. Unha mensaxe de concordia, de convivencia, de pluralidade, de liberdade, de democracia, de igualdade dos povos. Eu estaba facendo agora unha pequena recompilación aquí de cantos idiomas se falaron hoxe nesta pequena ceremonia do Couto Misto, non? Aquí falouse catalán, falouse portugués, falouse galego, evidentemente, falouse castelán. E todo iso case pasa como inadvertido nun lugar como o Couto Misto, cando en realidade é un feito de extraordinaria riqueza, o plurilingüismo e o respeto de todas as persoas e de todos os povos e todas as formas de pensar. E agora vou cos premiados. Premiados este ano tanto a Asociación de Mulleres Rurais, que debe ser unha das poucas que leva un nome de raíñas, non? Das raíñas da Picoña, e que lle temos que agradecer que sexan unha parte fundamental de potenciar a cultura, a economía, a sociedade nestas latitudes, verdade? Non sempre é fácil facelo, pero unidos, sobre todo son as mulleres o que o fan. Vivimos nun dos poucos países que ten como emblema cultural unha muller, a Rosalía de Castro. A nos parece moi habitual, pero non é moi frecuente noutros países, verdade? Tamén aos nosos colegas de Vilarello da Raia, a quen temos que agradecer unha vez máis, personificado neles, a toda a populación portuguesa de estar moito obrigados pela vosa colaboración e sempre formar partes de unha única entidade, verdade? O máis fácil durante toda a historia da humanidade sempre establecer fronteiras, diferencias, etiquetas. Estamos nun momento histórico en que seguramente somos as xeracións que máis nos damos conta de que sobra boa parte de todas esas formas de marcar, de existir. Somos todos iguais, somos todos uns, somos todos un consenso de povos, unha riqueza de povos. E nese sentido tamén nos gratifica moito a presencia aquí do Conselleiro do Consello Nacional do Val de Arán. O Conselleiro é molt important per la seva estança aquí e que transmita al Goberno del Val de Arán os respetos e a total de todos o seu povo de parte do goberno galego. O Val de Arán acolleu moitos galegos traballando ali nomeadamente na cantería, na construción. Moitísimos galegos buscaron o seu futuro, unha mellora futuro laboral no Val de Arán. Históricamente estamos moi relacionados con eles tamén por eso. Tamén porque teñen unha lingua cooficial, que é o aranés. Moitas veces, cando falamos das linguas cooficiais en España, sempre falamos do catalán, do euskera, do galego. Pero hai unha lingua máis que ten o mesmo estatus que estas anteriores, que é o aranés, e que forma parte desa gran familia das linguas occitanas de Europa. Igual que o galego forma parte da lusofonía, como nos demostra ano a ano aquí María do Ceo. María do Ceo, que vai cantar o himno do Couto Misto, que hoxe temos a sorte de ter o autor da súa letra tamén aquí, Armando González. Vai nos falar dunha entelequia libertaria, vai nos falar dun país de pedra e auga. O Couto Misto estáse construindo, estáse reconstruindo. Cada ano que vimos aquí, vemos unha casa máis restaurada. Digo tamén a profesora do Obradoiro de Emprego, verdade? O Couto Misto, a partir de xenerar ese discurso de feito singular, está colaborando notablemente, notámonos que vimos paulatinamente, a como se está recuperando toda esta zona. Temos moitos proxectos, temos moito traballo por diante. O Xatorio acaba de ensinar agora o proxecto de restauración da Casa de Meaus, da antiga botica, e traballaremos intensamente dentro do Goberno galego, dentro da Diputación de Ourense, de todas as institucións que temos dos concellos que teñen que ver con este feito libertario, este feito que foi un soño de pedra e auga, para que sexa un referente, pois iso, da tolerancia, da igualdade e da liberdade. Vos estades nos axudando a facelos. En nome da Xunta de Galicia e do Goberno galego, moitísimas grazas, obrigado, moltes gracias, e que sigamos traballando sempre coa idea que Luís Boidi García Mañá tivo un día e que foi capaz de congregar esta xente maravillosa que está aquí ás miñas espaldas e que ano a ano van a abrir unha arca ao final dun camiño que se chama Camiño do Privilexio, Camiño Privilexiado, unha arca tan fermosa como esta, unha arca da nosa alianza. Pecharon o acto os alcaldes de Baltar e Calvos de Randín, rematando María do Ceo coa interpretación do himno do Couto Misto. Pero que non cabe duda é que estas celebracións nos levan a sentirnos máis unidos, a pôr en valor o moito que temos, e en esa liña temos que seguir todos. Eu vou a ser moi breve porque xa se dixo casi todo aquí.
decir que me sinto orgulloso de formar parte de este colectivo, deste pobo, desta historia, e que por aí o meu grauciño de area para que sigamos medrando. Tamén sempre digo que algo tan histórico e de tanto valor, pois ao mellor merecía xa estar en unha situación superior. Creo que esta historia casi única merece un recoñecemento de todos os organismos. Fixéronos simbólicamente, tanto en Madrid como en Santiago e como outros foros, si recoñeceron de polo en valor, pero o recoñecer polo en valor non é suficiente, fan falta outros medios que nos den un pulo para que estes pueblos de verdad recuperen economía e poñan valor a historia a través do capítulo turístico ou de outros capítulos. Non. Penso que o fixen antes, pero en todo caso, pois, de novo decir que moitas gracias a quen impulsou esta iniciativa, Luís García Mañá, ao que nos referimos moitas veces e ao que esperamos que siga contribuindo ca súa presenza máis próxima ou un pouco máis distante. Eu creo que ten moito cometido e para seguir aportando. As novas incorporacións, eu creo que é un luxo que contemos con esta xente, e por a nosa parte, bueno, os alcaldes falamos, creo que Aquilino irá por esa línea tamén, penso porque coñezo o seu sentir, e nós estamos orgullosos de poder contar con esta historia, con este potencial, e o que queremos é que vaya medrando, que cada ano o impulsemos. Eu penso que este é o camiño, con matizacións que sempre se poden facer, e decirvos que moitas gracias, que volvades por aquí, que o Couto Mixto é un referente, pero que a nosa zona, a nosa terra, ten máis encantos e que vos invitamos a que os disfrutedes. Nada, dar as gracias a todos os que están, invítalos a que volvan a vir, e os que non están, pois que volvan a vir. Darlle gracias ao querido amigo, noso presidente de Amigos do Couto Mixto de tanto tempo, por aguantarnos un ano máis e facerlle prometer que vai seguir dándonos aquí a vara todos os anos que vayan vindo. Sí, sí ou sí. Darlle a benvida tamén ás novas componentes e que nos aguanten aquí, porque nós queremos aquí moito tempo para poderles dar a vara. Nada, sin máis, moitas gracias a todos e só vou a decir dúas pinceladas que vou aproveitar aquí polo representante da Xunta e polo compañeiro aquí de Baltar, que falan, creo que non é o acto axeitado, pero xa que unha vez me abriron a porta, pois eu tamén vou a decir que nos gusta que efectivamente todos os povos sexan iguales. Couto Mixto é integrado por 3 povos que forman parte de 2 entidades locais, Baltar e Calvos. Pois nada, pedimos tamén aquí que os povos sexan iguales. Creo que a vos entendedores poucas palabras. Sementada de esperanza, longas metraxes de verbas, pentagrama azul e branca, parentes na cobiza, entelequia Portugal a Galicia, de Galiza a Lusitania, patria do son e das sombras, a pátria matriarca, tes oliveira nas pombas,
pedra e auga.